Opa, xentiña da boa! Como andamos hoxe, ben? Auguiña para un arroz. Despois imos pasalo pola tixola. Para facer unhas costeletas de año en salsa de vermú. Galego. Por suposto. Vine comigo. Mirade. Sinxelo, como todos os días. É dicir, aquí non nos complicamos la vida. Absolutamente nada. Para eso temos os catedráticos. Nosotros aquí, cociña de neveira, cociña da casa, cociña de aforro, das cousiñas estas que con 4 cousiñas montamos e damos de comer a 15. Bueno, estamos columpiando un pouco, pero bueno, por aí anda a cousa. Mirade, o arroz, imos a facelo primeiro cocido e despois o metemos aí non wok con un pouquito de perixel, un pouquiño de allo, xenxibre, e máis teño un aceite de sésamo. O aceite de sésamo véndense así, en botelliñas moi pequeniñas, pero tamén é certo, bueno, isto é demasiado, que con 4 pingas aromatizas moitísimo. Está moi ben, son desas cousas que sempre teño no fondo da neveira, non? Ou da despensa, que están aí para estas cousiñas, para un día a semana, ou así, oye, pois botelle esas pinguiñas a esta receita ou esta outra. Sempre o teño. Cambia o sabor, é moito máis gracioso, moito máis simpático, e, bueno, pois, fai-nos sorrir. Cando temos estas novidades. As costeletas, sal, pementa, tixola, sen máis. E despois, por aquí, imos a rustrir unha cebola moi picadiña. Despois, con esa cebola, unha vez que teñamos rustrida, fixadevos, é o único que vou facer, non vamos a meter nin allo, nin pementa, non vamos a facer nada máis. Metemos un pouquiño de fariña, rustrimos tamén a fariña e despois un pouquiño de caldo de nata e o que nos vai dar a sabor a esa salsa básica de todo. A partir de aí podemos engadir ingredientes, o que queiramos. Imos facer a básica. Eso sí, a salsa de vermú. A salsa de vermú o vermú ten que ser de primeira calidade. Nótase, cando non é un vermú bo, acidez e de tal, bo, aí repíchalo un fuciño, non sabes? Pero cando é bon... E para iso, para conseguirnos o mellor produto que temos en Galiza, neste caso, o mellor vermú que temos en Galiza, temos ao mellor regadeiro que temos en Galiza, a Rafa Durán. Imos chamar por el, vale? Como sempre, non? O berro de Tarzán, ou o de Chita. Rafa! Hola, Xoanqui. Oído na adega, chef. Por suposto que sí. Hoxe non vin en gaivota, vin en camión. O camión de Bodegas Lodeiros, que son especialistas en facer vermú, que fan un dos mellores vermús de España. E para iso vou vos presentar, para falar de vermú, a cuarta xeración xa. Chámase Pablo Lodeiros, bisneto xa, non? De vermuteiro, como se chama? Como se chama o especialista en vermú que fai vermú? Pois vermuteiro. Vermuteiro está ben, non? Sí. Como estás? Moi ben, encantado de estar con vos aquí. Aquí tes o vermudo que falabas, o mellor vermú de Galicia. E de España, e porque non do mundo, que xa coñecemos moitos de nós. E xa o teño, eu xa podería marchar agora mesmo, pero a nós... Quedade un pouquiño. Por iso, a nós gustanos saber de onde ven o produto, porque vimos o kilómetro cero e onde nacen as cousas. Cóntame, o vermú, primeiro, para o que non nos saiba, de onde sae o vermú? Pois mira, o vermú moi sinxelo, é un viño, principalmente un viño branco, tanto vermello como branco, no que botamos unha serie de botánicos, ervas, ralladuras de froitas, e deixamos macerar moito tempo. Filtramos, sae ese sabor maravilloso do vermú. Fórmula segreda, entendo, non? Eso sí, eso non podemos desvelar ningún... Cales son eses botánicos? Pois igual se tomamos un par deles, aquí en petit comité, comento vos algo de primeiras, non... Están chamando por teléfono, hai que coller aí. Un objetivo distinto, que soy como un vino tinto, que si me tomas en frío engaño, y con los años me hago más listo. Cariño, tómame calentito a tu ritmo, que soy como un vino añejo. Hace ya tiempo me ando buscando y no me encuentro ni en el espejo. Se alguén dos que nos está vendo quere facerse con este vermú, onde o pode conseguir? Pois mira, principalmente, se o podedes encontrar nas vosa tenda de cercanía, para nós sería estupendo.
Senón, pois tamén na nosa página web temos aberta unha tenda online que, bueno, por esta situación que vimos de vivir, pois temos un pouco que aumentar a oferta, non? En bodegaslodeiros.com, aí encontrades todos os formatos e o que máis vos guste. Algo que lín por aí é que facedes envase ecolóxico, incluso as etiquetas, se non me equivoco, son de mazá. Residuos de mazá. Residuos de mazá, etiquetas de residuos de mazá. Sí. Todo retornable, todo reciclable Xusto, e reciclado. xusto. É reciclado. Que maduración ten este vermú? Porque están nestas barricas, Sí, non? sí, aquí están metido durante 30 días collendo un poquinho de madeira. Son o caso do vermú vermello. O branco, como buscamos un sabor moito máis fresco e tal, non nos casa tanto coa madeira, entón ese o deixamos, ten unha elaboración diferente. Pero o vermello está aquí 30 días, e, bueno, algún o temos dende que comezamos a facelo, xa polo 2013. Bueno, Xoanqui, aquí está o produto. Tesme que dicir, entón, de que cor queres o vermú? Vermello. Vermello era, non? Vale, pois mira, eu vou quedar co branco e vou quedar aquí con Pablo para ver se me chiva algunhas destes ingredientes segredos, tomando ese branco, sí? O vermello tamén tes máis, non? Temos de todo, temos de todo. Aí che vai, cuidado co equipo, vale? Non cociñes todo, pero tampouco bebades todo. Grazas, sabe onde quedar o tío, eh? E me queda aquí un ratiño, si, xa sei que vas quedar. Xa me podo imaginar, non te preocupes. Bo prea, o Rafiña. Boa xente, Bueno, mirade. O primeiro, poñer a cocer o arroz. En auga. E para iso, sabedes, o que temos, non? O meu aparello preferido. A boliña do arroz. Fantástico, coce, vamos, aquí, é o mellor invento que hai. Moi ben, chega. Auga. Metemos auga, 18 minutos e fora. Sin máis. E despois imos a darlle sabor aquí, na tixola. Oye, que non queredes, que queredes facelo dun xeito, pois que non pasalo pola tixola, pareceme estupendo. Sabedes que este é un arroz en branco que pode ser, pero sí que aconsellaría, por exemplo, un basmati, que ten un sabor aí, ou se non cocelo nun caldiño, ora é auga, pero nun caldiño de polo ou de verduriña, pois gana. Así con agua, pois que está ben, Cuidado. Ben, costeletas que imos a marcala, pero ao final. E agora, o que imos a facer é a salsa de vermú. E para iso, nata vai a ser moita. Teño aquí un pouquiño de caldo de verdura e o vermú. Vale, con isto. Isto para o arroz e máis unha cullerada de fariña. Ben, teño aquí o cazo. Un chisco de aceite de oliva virxe extra. Para o cazo. Vou quitar isto, porque así molesta. E despois volvo a collelo e xa está. Parece vos ben, así vedes mellor as cousiñas. Non molesto as cámaras, hai que mirar todo, polo benestar de todos. Ben. Aí o temos. Ceboliña. Moi picada, sobre todo para que non... para facer antes, porque sí que vai ir escoada. Tamén precisamos os xugos da cebola para facer esta receita, para facer cantidad de salsas. Se vedes, é o inicio de... Eu creo que son infinitas as posibilidades que ten a cebola con respecto á salsa e á gastronomía. Aquí en Galiza, desde logo, aquí en Galiza non, en todo o mundo. Se non é unha cousa en outra, pero a base de verduriña é a base casi de calquera receta. Prácticamente. Ben, así, digo que non ten que ser moi... Outras veces insisto, non? Cortade a moito, te de paciencia e tal, porque despois vai quedar aí. Pero neste caso, imos escoar despois a salsa. Imos escoar, entonces vai a quedar completamente limpa, non vai haber problema. Bueno, adentro. Ben, non queremos aquí que colla moi torrado, Vale. Veña. Sí que abrande moito, pero non... E, bueno, que, se vedes, non estou botando nin allo, nin estou botando unha especia. Vosotros podedes botar o que queirades na casa, se queredes botar un pouquiño bueno, aquí para a salsa, non sei, eso, un alliño, se queredes un pouquiño de noz moscada, un pouquiño de algunha erva que vos guste. Pero hai salsas
que o vermú xa é de tanta calidade que non quero disfrazar, quero disfrazar o mínimo o sabor, vai estar boísima. Entón, por iso, o único que quero é ligar a salsa. Ben, e ben. Moi ben. Vamos a quitar isto de aquí. Adiante. Vamos darlle unhas voltiñas cunha culler de pavo. Aquí a teño. Teño no número 9, vou baixar ao 8765 aproximadamente. 4, que se vaya facendo pouquiño a pouco. Un chisquiño de sal. Que ben que se estén facendo xa vermús aquí por Galiza. Xa veredes, dentro de nada xa vamos a ter hasta platacións de café por aí adiante. Ui, cuidado que xa temos aquí xente que trata o café. Eu teño un gran amigo, Marcos Ramos. Joe, o tío. Vai a Colombia, recórrese medio mundo para buscar o mellor gran, despois torna na casa. Enseñoume, a min foi o que me enseñou a tomar o café, como se debe. Que aquí somos un pouquiño... Bueno, pois, sí que é certo que somos moi cafeteiros, pero daquele xeito, non? Lembro a primeira vez que me levou a unha cata de cafés. De feito, foi un campeonato, entre comillas, e trouxo aos mellores catadores de cafés do mundo e aos mellores catadores de viño. E invitou a 5 persoas máis a facer outro grupo máis que competíramos con eles. Entón, era un enfrentamento para catar café e para catar viño. Os catadores de viño tiñan que catar diferentes cafés e viceversa. Foi moi curioso, foi unha xornada de mañán e de tarde. E, bueno, aí aprendimos moitos que non estábamos metidos tanto na movida, porque estaba o campeón do mundo non me acordo como se chamaba, joder. Non me acordo, era de Uruguai, o rapaz. É moi curioso como se gata os café, porque estamos nunha sala completamente oscura con unhas luces vermellas para non ver a cor do café e poder valorar, non, os diferentes cafés, tanto primeiro torrados e despois catalos que con un sorbo co principio de quedarse, porque faz unha cousa así, non sexas mal educado, non, é así, é moi curioso. Marquiño Ramos, unha aperta para él, non para, é un cuinquiete este rapaz. Bueno, moi ben. Para ter listo vou a pelar estes dous alliños. Estou vendo como vai, que está comenzando a ferver. Está comenzando a ferver esta pota. Yeah, sí. E baixamos un pouquiño o lume, ao 7 ha de chegar. Está moi rica, ademais. O vermú, neste caso, a ver, sí que é certo que podemos facer, algún dirá, pois eu fago peixe co vermú vermello e vaime estupendamente. Eu non dixo que non, de verdad que non. É moi raro eu que discuta pola forma de elaborar dunha receita, porque a min é que sorpréndeme cantidad de veces de receitas que eu digo, pero eso estará bon. Despois, cando probas, flipo. Entón, calas a boca, primeiro escoitas, probas e despois falo. Estou me referindo de que solo usar bastante o vermú para cociñar. Pero sí que é certo que uso o tinto para as carnes e o branco para os peixes, para facer as salsiñas, non? Por iso digo, pois eu uso o tinto para os peixes, bueno, vale. Non digo que non. Pero é unha norma que sigo eu, que solo se non me complico moito a vida. Primeiro, porque me parece moi interesante a cor que vai a levar, as diferentes salsas. O de que entra polos ollos, é certo, A comida é certo. Mirade, estou pasando o tempo en picar ben o allo. O allo este vai a ir para o arroz. Vai ser o que vai aromatizar o arroz. Está ben que este moi ben repartido. Se o temos máis repartido, moi picadiño, pois vai abarcar máis superficie de sabor, non? E así, con paciencia, mirade, facemos centos de anaquillos de allo.
Non tardamos nada. Aquí o cu, nunca chego ao cu do allo. A ver, vos explico. Nunca chego aquí hasta o final. Sempre deixolle como 2 ou 1 milímetro aproximadamente. Non vedes que está xunto todo? Entón despois é máis doado de cortar. A partir de aquí é cando salen. E despois ao final, vedes? Queda todo xuntiño e queda moito mellor. E despois este final sí que cando collemos e facemos o último toque e listo. Ben, máis cousiñas. Vou traer un prato para aquí. E vou lavar o coitelo e máis as maus. Se non contamino co cheiro de allo, contamino todo o resto, aparte que peja. Moi incómodo. Ben, teño a táboa. Ves a ceboliña? Aí é como ten que ir, despaciño, a modiño, facéndose pouquiño a pouco. Non colle a cor, está cocéndose. Aí. Veña, máis cousiñas. Perixel ou coandro. Se tendes coandro, botade coandro fresco. Eu normalmente o solo ter. Hoxe non o tiña. Coidado, o perixel non é un sustituto do coandro, Para nada. Probádeo. Porque non probachedes nunca e dice, a folla é prácticamente igual, sí, é certo. Ahora, o sabor, nada, absolutamente nada que ver. Nada. Eso non quere decir que podamos incorporar as dúas cousas nunha receita ou podamos sustituir unha por outra. Pero, aquí, por exemplo, pois, ceboliño fresco, pois viría ben tamén. Que máis lle podíamos meter a este arroz? Que lle vaya ben ao año. Ao año, romero, tomiño, un pouco de orego. Pensamos un montiño nos nosos montes e que atopamos aí? Pois todas estas ervas. No momento que identifiquemos xa eses sabores de monte demais, caralludo, para dentro con esas ervas sin problema. Máis cousas. Máis cousiñas. O xenxibre, tamén cada vez máis presentes nas nosas cociñas. E na miña, desde logo, bueno, como se gire xa o sabedes. Se dice, ese usa xenxibre a mazo. É certo, así que o uso, sí. É verdade. Está moi rico. De feito, hasta nas infusións. Fago as infusións con xenxibre e demais. Están riquísimas, riquísimas. Bueno, isto con unha culler, tamén con unha culleriño. Que pasa que este anaco é tan pequeniño e ten tantos socos por aí por dentro que casi vai mellor así. O que non o sepades, como tratamos o xenxibre, o tratamos exactamente igual co allo. Se o comedes así, flipades. Igual, un petardazo de picor. Pois como allo, non? Prácticamente. Vale. Ben. Queda aí 10 minutiños para o arroz. Ahora facemos outro corte así. Quieto. E aí o temos, vale? Picadiño, aí a beira. Cando traballemos con un wok, e cando traballamos así, cando vamos a saltear, wok, tixola, da igual. Eu sei dixo wok e demais porque sempre insisto, oye, pois hai que invertir en certos materiales. A veces compramos ferramenta de cociña que usamos unha vez e non volvemos a usar nunca máis. Eu teño exemplos na casa. De feito, teño unha panificadora desas e tal que sí, useina, cadrou uns meses, despois metino na caixa e aí está, fai 10 anos que vai na caixa. Pero non, o wok é unha cousa que mola moito tela. Pouco a pouco vai se metendo, bueno, ves? Aí, todo xuntiño, vale? Bueno, o que termino de falar. Estábamos dicindo que cando traballemos co salteado é ben ter todo picadiño e listo. Vos lo digo por experiencia, sobre todo se o wok
Aquí me ten pasado de estar, pero a toda caña, e estar pendiente, porque sobre todo se o bo queda acero inoxidable. Si como este, é como a tixola, non sabedes? Xa é máis antiaderente, non temos tantos accidentes. Pero co outro, e ainda así, cuidado, todo picadiño, por favor. Vale, retiramos isto para aquí, que xa non nos fai falla. Ben. Mirade, me quedan de 8 minutos para o arroz. Pois casi uns 5 ou 7 minutos, tamén 8, para rustrir e rematar con esta ceboliña. Para vosotros, xa sabedes o que é, verdad? O chisco do meu ollo. Ta agora. Mirade. Vedes a cebola como a teño? Pois levou facela, para que vos facades unha idea, 25 minutos. Porque foron os 18 minutos máis o tempo de cocción do arroz máis os minutos este que puxen, foi o primeiro que puxen. Non, 20 minutos exactamente. E así a temos. Brandiña, pero non colleu ese corto rado. Para iso, por iso doulle tanta importancia, insisto en tanto nos rustridos, de que cada un ten un xeito de facerse, vale. Agora que temos a ceboliña ben rustridiña, ben blandiña, eso casi con un garfo esmagas e se desfai, é o que nos interesa, Mirade. Tirei unha pouca, Chega. Cocemos a fariña. Unhas voltiñas. Ben. E agora, o vermú. Un vasiño, sen medo. Aí está. Unhas voltiñas, deixamos evaporar un pouquiño o alcohol. É fantástico. É fantástico este sabor doce que dá o vermú. Nas salsas é moi rico, moi rico. Como sabemos cando evapora o alcohol, cando temos a salsa lista? Con respecto ao alcohol, volvo a dicilo, polo fuciño. Aquí nin vista ni nada, ou se non probamos. Bueno, como podedes ver, temos unha salsiña que dá gusto vela, xa está espesiña de todo, verdad? Pero sí que é certo que está un pouquiño forte. Por iso, engadimos e temos preparado ou auga ou un caldiño, que neste caso é de verduras, inda que pode ser tamén de pollo, ou de carne, vale? Non hai fallo. Fora, un vaso, xa bichedes aproximadamente, e seguimos cocendo. Aí temos un chisco de azafrán, dalle un toque moi especial. Ben. E agora, 6, 7. Deixamos a reducir aproximadamente hasta a metade. É dicir, aquí temos como casi un vaso e medio, non? Bueno, nada, desto temos que deixar reducir hasta que quede isto. Concentramos aquí todo o sabor. No último intre, imos a botar, aquí teño moita, vai a ser nada, un chisquiño de nata, un chisco nada máis, para facer un poquinho máis melosa a salsa na boca. E temos a salsa lista. O que imos a facer despois é coller un escoador, que teño aquí, xa vou deixar listo. Aquí non, que usei no fai 5 minutiños. Aquí. E collemos para a salsiña. Non ten nada, non ten nada. Tixola ou wok? Aí vai, para dentro. Ben, aceite de oliva. Baixamos un pouco, non sabes o recendo, que rico. Que rica esta salsa. Que ben. Ai, que reduzca pouquiño a pouco. O teño no 4. Isto vimos a subilo ao 9, ao 8. E aquí temos todo. Temos o arroz, o que imos usar agora, Vou no traer por aquí. Pero, primeiro temos que cociñar
o allo e o xenxibre. Se botamos ahora o arroz, despois o allo e o xenxibre, o que non este en contacto co aceite vai se nos quedar en cru. E se nos queda en cru... Ben, xa veredes, con tal de que baile un chisco de nada, que comecen a bailar, xa está listo. Vale. Mos, ánimo. Xa comeza. É increíble, eh? Acaba de comezar. Bueno, pois o aroma que está soltando. Agora, acaba de comezar agora. Pois xa o temos, eh? Prácticamente o temos. Ao estar tan finamente, tan cortadiño, enseguida se nos pasa. Por de pronto, aquí hai que ter moito cuidado. Vale. Vale, listo. O arroz en branco que xa temos aquí cocidiño. Vai nos chegar. Mesturamos ben. Sabe o sorriso da cara cando as cousas me gustan, que case sempre para chorar xa temos justificacións a mazo. Ora hai que buscar os motivos para reír. Todo día, desde que te levantas, voume rir. Con que sexa. Moi ben. Vou prender aquí, porque aí vou a poñer a outra tixola. 5, 4, 3. Aí vai. E agora, vai, tixola a grande. Así entran todas xa de vez. Aceite de oliva, aquí, que teño o arrociño. Agora é o momento de botarlle a erva fresca, xa sexa coandro, xa sexa perixel, o que queiramos, pero agora é o momento. Voulle dar outra voltiña máis, xusto antes de empratar. E aquí que me queda? Frixir as costeletas. Doada, rica, pero rica de verdad. Ademais, co año, péjalle moi ben. O año mola, non? A mellor, home, está moi ben adobalo e demais. Tamén teño que dicir, eu creo que xo contei algunha vez, o año a brasa máis rico que comín na miña vida foi na casa de Lurditas, a mai do meu amigo Lino, Mouriño. Non leva outra cousa que un pouquiño de aceite e a grella. Como estaba ese año? Buah! Non sei, é a súa alimentación natural, machiño. Creo. De verdad que estaba rico. Vedes como teño, verdad? A salsa. Me quedan 2 minutiños máis. Paso polo coador e teño lista. Unha vez que pasen esos 2 minutos, lembrade, botamos a nata. E aquí co arroz, xa remato agora, botamos o perixel. Este é o aceite de sésamo. Mirade, o que vou a botar. Quieto, nada máis. Media culler de aceite de sésamo. Suficiente. Vainos aromatizar este arroz dun xeito brutal. Oye, un pouquiño de salsa de soya, me vale. Eu non o deixaría así. É que tedes que probalo. Se o facedes, antes de botar a soya, probade así. E despois valorade vosotros. Xa verás como dicís, no, quieto, non tocamos. Un chisquiño dun ollo e vémonos aí. E seguimos falando na esquiniña da mesa, vale, amigos? Ata agora. Cocemos o arroz, escoámolo e fritímolo xunto co allo e o xenxibre. Engadimos o perixel, o aceite de sésamo e reservamos. Para facer a salsa de vermú, rustrimos a lume baixo unha cebola salpementada. Engadimos unha culler de fariña e torramos un par de minutos. Despois un vaso de vermú, o caldo e deixamos reducir ata a metade. Incorporamos a nata, escoamos e reservamos nunha salseira. Salpementamos as costeletas de año e empratamos co arroz, a salsa e listo para comer. O día que fagades esta salsiña de vermú, vade repetir, vade vos cansar, xa veredes. Ademais, o bon
e que é a xustificación perfecta. Hai aí un vermú preciso para cociñar. Xa sabedes por onde vou, non? Unha oliva, un aniquiño de limón. Esa é a segunda receita. Está a primeira que esta, pero despois está a segunda. Porque de verdad que está rica, rica, rica. Eu aí o deixo. Vou botar aquí, así, nada máis, sin máis. Vale, despois aquí na salseira para quen quera. O día que fagades tamén este arrociño, tampouco vai a faltar nas vosas casas. E nada, o único que vos vou decir é que está moi bo. E xa non quero decir as costeletas estas, que algunhas non saliron da tixola. Algunhas xa veo algún... E saleu despegando outra vez. Sabedes, non? Ben. Bueno, pois nada. Un biquiño moi grande, unha aperta, saúdos a todas e ata outro día. Chao.